na presentación do proxecto dunha praza de abastos nova para Carballiño. A reforma é unha reforma integral, fíxose todos os pasos que logo nos vai explicar Diana, a nosa concelleira, de como traballamos desde o principio para que a praza de abastos fora para diante e intentamos ter unha praza de abastos en condicións para Carballiño. En 2024 iniciamos este procedimento para poder acadar o selo de mercado de excelencia para a nosa praza e iniciamos o procedimento dende cero, non había un traballo previo realizado e acollerse a esta orde de axudas pois supoñía seguir unha serie de pasos. Xa o teño explicado en algún momento, pero bueno, en 2024 recordade que fixemos o anteproxecto da praza, fixemos unha diagnose da situación da praza e de futuros usos que se lle debería dar. Fixemos tamén un mentoring e formación cos praceiros. Isto foi en 2024, na primeira fase desta orde de axudas de mercados excelentes. En 2025 nos acollemos a segunda fase, por realizada previamente esta primeira. En 2025 realizamos o proxecto final de reforma, que é o que xe presentamos, que incluía tamén un estudio de traslado para os praceiros durante o tempo que se executaran as obras e tamén volvimos a realizar un mentoring e formación con eles para saber as súas inquedanzas e demais. Estas dúas fases foron financiadas nun 80% pola Xunta de Galicia e un 20% polo Concello do Carballiño. Agora mesmo o proxecto que temos diante ascende a 1,5 millón de euros e o que estamos traballando para poder firmar ese convenio de colaboración con Xunta e Deputación de Galicia e conseguir a financiación necesaria. E o pasado 18 de febreiro a Xunta e a Deputación de Ourense firmaron ese primer protocolo no que se comprometen a traballar cos concellos que cumplan os requisitos para poder unirse a eses convenios e o Concello do Carballiño é un deles. Cumplimos os requisitos para poder levar a cabo ese convenio e conseguir a financiación necesaria para realizar a obra. Queremos que sea unha praza de abastos viva, ten unha zona abaixo de praceiros, con un montón de postos, arránxase todo o que é a zona de fora da praza, arriba teremos unha zona de hostelería e diferentes actividades que penso que van dinamizar o Concello de Carballiño.